Boas tardes. En este podcast gustaría volver un pouco atrás no tempo, ata os tempos de Otero Pedrallo, e falar un pouco sobre a súa historia, xa que, a meu parecer, é unha das maiores figuras representativas de Galicia lingüística e historicamente, e gustaríame dar a coñecer a súa vida. Ramón Otero Pedrallo foi un dos galegos máis importantes do século XX. Naceu en Ourense no ano 1888 nunha familia con cultura e costumes tradicionais. Dende pequeno xa se vía que era un rapaz curioso, intelixente, que lle gustaba ler e pensar. Galicia foi sempre parte do seu corazón, e por iso toda a súa vida estivo dedicada a estudala, a defendela e a mellorala. Estudou filosofía e letras en Madrid, pero nunca se esqueceu da súa terra. Ao contrario, foi alí onde empezou a decatarse de todo o que Galicia tiña de especial. A súa lingua, historia e os súas costumes. E tamén todo o que necesitaba fazer para que Galicia fose respetada e valorada. Otero foi moitas cousas. Escritor, profesor, político, investigador, entre outras. Era unha persoa moi traballadora e con moitos intereses, pero en todo o que facía sempre poñía a Galicia no centro. A súa gran pasión era estudar o país. Escribiu libros sobre xeografía de Galicia, sobre a historia, sobre como vive a xente, sobre as paisaxes, as cidades, os camiños. Non o facía como un simple científico, senón con moito amor e cuidado. Dicía que para querer Galicia hai que coñecela. Como escritor, tamén tivo moita importancia. Publicou novelas e libros de ensaio, biografías, poesía. E escribía en galego nun tempo no que iso era difícil, porque había moita xente que pensaba que o galego non servía para a ciencia nin para a cultura. El demostrou que iso non era certo. A súa novela máis coñecida é Arredor de sí, onde conta a historia dun home que busca o seu lugar no mundo, entre Galicia e a cultura europea. Tamén participou na política. Foi deputado durante a Segunda República, cando por primeira vez Galicia puido pedir un estatuto de autonomía. Otero defendeu que Galicia tiña que gobernarse a si mesma e que tiñamos dereito a falar a nosa lingua e manter a nosa cultura. Formou parte do Partido Galeguista, xunto con outros grandes nomes como Castelao. Xuntos loitaban por unha Galicia máis xusta, máis libre e máis culta. Cando comezou a dictadura de Franco, todas estas ideas foron perseguidas. Non se podía falar en galego nas escolas nin na administración. Moitos galeguistas tiveron que marchar ao exilio. Otero quedou en Galicia, e aínda que non puido continuar coa política, seguiu escribindo e traballando pola cultura. Foi membro moi activo da Real Academia Galega e colaborou na fundación e a editorial Galáxica, que foi importante para manter viva a literatura en galego durante aqueles anos difíciles. Como profesor na Universidade de Santiago, ensinou a centos de estudantes. Non só lles daba clase, tamén lles ensinaba a pensar, a amar a súa terra, a ser persoas críticas e comprometidas. Por isto, moita xente empezou a chamarlle o patriarca das letras galegas, porque era unha figura que inspiraba respecto, agánimo e admiración. A súa casa trasalba no corazón de Ourense, converterse nun lugar cheo de cultura e encontros. Hoxe é unha fundación onde se pode aprender máis sobre a súa vida e a súa obra. Ramón Otero Pedrallo morreu no ano 1976, cando xa empezaba a rematar a dictadura. Non puido ver como Galicia recuperou a autonomía, pero moitas das cousas que hoxe temos, o galego nas escolas, a Xunta, a cultura galega viva, son posibles grazas a xente como el, que loitou durante anos con palabras e libros e ideas. A miña conclusión é que Ramón Otero Pedrallo non foi só un político e un profesor, senón que tamén foi un defensor da nosa cultura e da nosa lingua, e por iso en Galicia debémolo recordar como un héroe. Este foi o meu podcast, espero que vos gustara e ata vindeira.